Oi, oi, esa cámara é túa? Sí, por qué? Pois vente, vamos, queres vivir un posible ascenso? ¿A dónde? ¿Un posible ascenso? Bergantiños Arousa, terceira galega, hoxe media Galicia está pendiente del. Veña, Pois corre, vamos alá. explíquese de camiño, vamos. Así é, agora fora bromas, imos hacia as Euroas a gravar un partido que pode supor un ascenso. Enfróntanse o Bergantiños e o Arosa, dous equipos actualmente da terceira galega e que poderían estar loitando por ascender a segunda federación, categoría na que xa temos fijos ao S de Compostela, ao Arenteiro que ascendeu a semana pasada e poderíanse sumar ata 4 equipos máis galegos. Veremos finalmente cantos son os que forman esa categoría do fútbol español. Nova categoría, por certo, no fútbol español. E que precisamos hoxe para ter un ascenso? O que precisamos é que o Bergantiños empate, non lle fai falta nin gañar. Simplemente co empate hoxe será equipo de segunda federación, pero en fronte, cuidado, porque ten o Arosa que ven, vamos, xa vos contrei no campo como ven o Arosa, pero chega nun estado de forma moi pero que moi bo. Pois xa estamos aquí no campo das Eiroas, tal e como marca esta placa conmemorativa de aquí, que nos di que o campo das Eiroas foi inaugurado no ano 2000 nun partido contra o Fabril, un partido no que por certo estaba aquí un presidente que levou ao Deportivo a Gloria, como foi Lendoiro. O Bergantiños, con case 100 anos de historia, cumprirá o centenario na temporada 2023. O sea, en nada xa cumple 100 anos. Estivo solo 2 temporadas na segunda vez. Foron na 87-88 e na 88-89. E cousas do fútbol, que curioso é que o outro equipo que ascendeu este ano, Arenteiro, estivo exactamente as mesmas tempadas. 2 en segunda vez, na 87-88 e na 88-89. 34 anos despois, pódese cumplir o mesmo, que ambos equipos ascendan a segunda B, que neste caso divides en dúas, como sabedes, en primeira federación e segunda federación. Estes ascenderían a segunda federación. Ao Bergantiños viu moi ben o impulso do grupo Calvo, porque da man do seu presidente, que agora tamén é presidente do club, crearon estas escolas. As escolas Luis Calvo Sanz, das cales xa saíron varios xogadores profesionais. Un deles, coñecédolo fijo, xoga no Red Bull League, que este ano xogou Champions League. Se o sabedes, deixademo nos comentarios. Pois xa está, xa comezou o partido aquí, o Bergantiños Arousa. E que lle fai falta o Bergantiños para ascender? Moi simple, o empate, como lle dixen antes do coche, sírvelle. E os seus números, os números desta temporada falan ao seu favor. 13 partidos xogaron este ano na casa, 8 victorias e 5 empates. Aínda non coñecen a derrota este ano nas Eiroas. Veremos se hoxe non pode ser a primeira, porque teñen en fronte ao Arosa, un equipo que ven con unha xeira impresionante e que dende logo está facendo moi ben as cousas e quere o mesmo que eles, o ascenso directo á segunda federación. Veremos que pasa no partido. Estamos no camiño, pero ascendemos. Pero que pasou? Que pasou? Faga falta. A batalla, a lucha, a lucha. Todo polo Bergan. A lucha. Vamos alá. Faga falta. Falta, Caro Bergantiños.
Bergantiños o primeiro gol. Adiántase o equipo de Carballo. Vamos, no minuto 10 máis ou menos debemos estar. Non creo que andemos moito máis afastados deste minuto. E ahora mesmo o Bergantiños é equipo de segunda federación. Veremos como acaba isto, pero por ahora vai ben. Vamos, Bergan. O Arousa ahora no minuto 24, complícanse un pouco as cousas ao Bergantiños, pero acordámonos de que sigue valendo empate. Ainda así, habrá que ter ollo porque este resultado pode ser enganoso. En calquer momento pode anotar o Arousa o 1-2, que ese resultado sí que xa non lle vale ao Bergantiños. Pois aquí tedes algo do máis curioso que podemos ver, vamos, nos campos de fútbol que al menos eu visitei. Normalmente temos unha cantina onde ir a tomar pois un refrigerio, unha cerveza ou un café ou que sexa no descanso, pero aquí podemos estar tomando café e ao mesmo tempo ver o partido, porque aquí temos unha pista ida perfecta donde se ve o fútbol. Dende logo, a Seiroas deume algo do máis curioso que vi no fútbol. Chegamos ao descanso no campo das Seiroas. Polo momento, empate 1. Este resultado válelle ao Bergantiños para ascender a segunda federación, pero non é un resultado nada fiable. Un gol do Arousa cambia todo, así que veremos que tal acaba este partido aquí nas Seiroas. Bergantiños 1, Arousa 1. Quedan 45 minutos para cumplir o soño do ascenso. E con este resultado, que pensará a xente de Bergantiños? Son optimistas para a segunda metade ou empeza a entrar un pouco o medo? Vamos a preguntarlles. Eu non sou optimista. Sí. Non eres optimista? Non, coño. Bueno, siguiente. Pois eu sí, hai que ser optimista sempre. Sí, por supuesto. Por aquí. Sí. Ahora de aquela tasca de Romero. O sea, aquí o que ten medo é ainda máis. Este homem non está cagado. Bueno, eu sou do seu equipo, eu suelo ser dos que ten medo nestes partidos, así que... Sempre vai cos contratos. Gabriel vai sempre no contrario. Vivides de ilusións, hai que vivir na realidade para medrar. Por llegar a evidencia, non quer decir que vais suerte. Hombre de poca fe. E ademais, se te esperas o peor, logo celebrase máis. Aí está. Claro. Pois moitas gracias, veña, e sorte para a segunda metade. Acaba de marcar o segundo gol o equipo de Carballo. Con este resultado, insisto, son equipo de segunda federación, teñen un gol de marxe e agora mesmo quedan de quedar 40 minutiños como moito para que o Bergantiños poida ascender a segunda federación. Vamos alá.
soño. Parabéns porque cumpliste o vosso soño. Para o ano, xogades en categoría nacional. Esta é a vosa festa. A disfrutalo. Estamos aquí con los protagonistas del partido. ¿Qué tal estás? Impresionante esto. Bueno, sensación increíble. Eu nunca ascendí prácticamente con ningún equipo, solo na base. Increíble. Todo o ambiente que se xerou, as hormigoneras desde o principio, un partido de moita tensión, pero bueno, partidos que hai que xerarlos así, o importante é o resultado e En visto así de 7 semanas. Cuanto máis se sufre, máis se disfruta. Pois, dende a bancada, moitísimas felicidades por ascender. E nada, facer o mellor posible a mejorar. Veña, chao, gracias. Estamos aquí con Lemos, adestrador do Bergantiños. Parabéns por ese ascenso. Supoño que isto para a vida é impresionante, non? Pois sí, non, facía moitísimos anos, non? 30 e pico anos que o club conseguía este ascenso. Eu creo que é importantísimo para todos, para o club, para as escolas, para todos os rapaces que están aquí no club, para nós, para o povo, histórico e así, Vemos a celebración da xente foi impresionante, notase moitísimo que acabas de comentar que é algo importantísimo para o povo. E agora quería de falar no aspecto deportivo que se agarda do ano que ven, porque cambia o fútbol español, sí. Cambia todo o panorama. Bueno, a ver, é complicado falar, para mí incluso esto, solo te descargar en esto, agora toca disfrutar. É moi complicado falar para as persoas que como queda, además, en la bancada, volvo a felicitar, parabéns por este ascenso, é moi merecido e de verdad que nos alegramos moitísimo. Estamos aquí con outra cara da moeda, estamos con Pedro Vera, dianteiro do Arousa. Que tal estamos? Que tal os ánimos de cara aos últimos partidos agora? Seguramente hoy estamos tocados, ¿no? Sí. Yo un poco más por la lesión, pero bueno, seguimos pensando igual, ¿no? Sabíamos que sería muy complicado superar el ascenso directo y sabemos que nos queda una oportunidad, pues, un partido más que nos queda y a ver si podemos ganar y quedar con la tercera plaza para tener las ventajas. Para xogar na casa con todo o apoio da afección. Sí, lo vimos hoy aquí, la fiesta, la gente todo que viene a apoyar, sabemos que es muy importante tener la afición al lado, pero bueno, no ha sido posible, sumar los 3 puntos y esta vista, pero bueno, hoy depende de nosotros para la decisión. Foi unha pena no momento do segundo gol, porque quizás estabais un pouco mellor, non? Sí, estábamos allí, estábamos bien, el partido estaba un poco controlado, ¿no? Pero sabemos que el Bergantiños tiene un buen equipo, jugadores buenos y bueno, una jugada, una canción. Bueno, Pedro, pois moitas grazas por acceder á entrevista, desexo vos toda a sorte do mundo de cara á segunda fase, o gallá poidas meter máis golazos como os que meteches nesta fase. Gracias. Bueno, ahora me toca recuperar, tirar la cabeza y moitas gracias. Pois así remata o vídeo, así remata, sen dúbida ninguna, o mellor vídeo que levamos feito na canle de YouTube da bancada. É algo impresionante, o sea, realmente non me explico como en un ano que levamos de proxecto, en un ano que levamos da bancada, como hoxe podemos estar disfrutando
de un momento tan histórico como é o ascenso do Bergantiños á segunda federación, a categoría nacional. Toca darvos as grazas a vos. Grazas polo apoio constante desde que se creou a conta. Sen vos isto non sería posible. Son atópico, pero é realidade. Grazas ao vosso apoio é polo que nos deixan entrar a cubrir partidos como este. E por último, grazas ao equipo de comunicación do Bergantiños, porque o trato que nos deron é fenomenal. Non houve diferencia de trato entre medios como nós ou non manipular os compañeros que están por aquí e os medios de toda a vida como La Voz de Galicia ou a Televisión Galega. Por lo tanto, toca darles as grazas e agradecer, por tanto, o trato recibido. Agora, rematamos o vídeo. Moitísimas grazas. Outra vez, volvo a repetir, pero isto hai que darlo as veces que faga falta. Foi isto, un vídeo da bancada con Raúl Liñares. Vémonos no seguinte vídeo. Chao.